Estou pensando en regresar a Galicia, a terra dos meus pais, dende o Brasil. Quero ir coa miña familia e quería saber se o goberno galego ten axudas para a vivenda. Respondemos. Na Xunta de Galicia somos moi conscientes da necesidade de que unha familia que retorna a Galicia teña a súa vivenda. Para iso temos un conxunto de medidas para axudar o establecemento aquí na terra. Así, dentro das axudas extraordinarias que concedemos ás familias no momento do retorno a Galicia, incluímos un complemento de 500 euros para costear os trámites de aluguer de unha vivenda. Si regresas como beneficiario do programa Retorna, Cualifica e Emprego, terás dereito a 1.800 euros para asumir os gastos de fianza e primeiras suministracións e, ademais, ata 600 euros durante un período máximo de 3 meses para pagar a renda do teu aluguer. E, por suposto, ademais de todo eso, terás dereito a todas as axudas como calquer galego, tanto para aluguer como para rehabilitación da túa vivenda. Pero, en todo caso, oficinas integrais de asesoramento e seguimento ao retorno ten que ser sempre a túa referencia para vir a Galicia e formar aquí o teu fogar.